Sí, estamos. Estades, sí. Bueno, moi bo día. O pasado 19 de setembro, un día antes da reunión do presidente Alfonso Rueda en Moncloa co presidente Pedro Sánchez, pois eu dixen que o noso presidente defendería na Moncloa a dignidade de Galicia. O presidente Rueda cumpliu e defendeu os intereses dos galegos e das galegas ante o Goberno central, pero a outra parte, que é a que ten a chave para un bon número de asuntos, volveu dicir que non é a quenda de Galicia. De feito, vannos faltar días no noso particular calendario de advento de agravios do Goberno central protagonizado por Pedro Grínchez. Parece que este ano Sánchez tampouco vai ser Papá Noel con Galicia. No día de mañá, na conferencia de presidentes, Sánchez ten unha nova oportunidade para dar unha boa nova. Todas as comunidades, non só a nosa, agardamos que a conferencia teña máis utilidade que a rolda de encontros bilaterais. A clave, como dixo esta semana o presidente Rueda, vai ser se Sánchez está a pensar nunha única comunidade autónoma ou está a pensar en todas. Hai tempo que só ten ollos para unha comunidade a que se vendeu por 7 votos, pero que agora se lle revela. Ou, como moito, ten ollos para dúas, porque todos sabemos a devoción do goberno de Pedro Sánchez polo nacionalismo vasco, única e exclusivamente tamén polos seus votos. Agardamos, polo tanto, que o presidente Rueda regrese non só con boas palabras, senón con acordos beneficiosos para Galicia. A nosa comunidade, como dicía, non terá un problema, nin será un problema. A pelota está no tellado de Sánchez. Se de verdade hai vontade de chegar a acordos, haberá acordos. Galicia acudirá cunha axenda de importantes asuntos como a vivenda, o financiamento, a inmigración ou a dependencia, que son problemas comuns a todas as comunidades autónomas e a todos os territorios. Pedímoslle, por tanto, a Pedro Sánchez que neste Nadal non sexa Pedro Grínchez. Pedímoslle que deixe de enredarse en tramas e subtramas de corrupción. Pedímoslle que exerza dunha vez de presidente do Goberno, porque xa vai tocando. Se non o fai, que busque canto antes a porta de saída. Por último, quería dicir que non entendo a posición da oposición galega cada vez que se acerca unha cita deste tipo. O BNG ten a cara de dicir que o presidente Rueda non acode con a axenda galega cando foron os primeiros en traizoala apoiando a investidura de Pedro Sánchez. Levan anos vendendo fume aos galegos cun pacto repleto de incumprimentos e aínda se atreven a dar leccións. Levan anos subordinados aos que lle pide o Goberno central e aos seus socios independentistas. Tanto pedir a independencia para Galicia, e nós o que lle pedimos é que se independicen xa dunha vez por todas de Pedro Sánchez. E o Partido Socialista de Galicia demostrou tantas veces que é incapaz de separarse de Pedro Sánchez e ver todo o dano que se está facendo a Galicia. Ao BNG e ao PSDG pedímoslle que defendan con nós a dignidade de Galicia e que deixen de buscar inimigos onde non os hai. Ben, pola miña banda, máis nada, se queren facer algunha pregunta, estou á súa disposición.
Ben, estamos constatando como o BNG o único que buscaba o que busca ahora pois, con toda esta búsqueda en entorpecer o que foron as formas e a parte legal de letrados da Comisión, pois é darlle vida a unha comisión pois que se viu claramente que fracasou nos seus obxectivos, non? O que realmente se convertiu a comisión, e o vimos todos, foi nunha comisión de difamación. E o único que buscaba o Bloque Nacionalista Galego e incluso Pedro Sánchez, pois desinflouse ao escoitar aos comparecentes. Entre eles, pois houbo personas vinculadas con a consultora contratada polo bipartito e, por tanto, o señor presidente Touriño estaba ao tanto dese tema, que se lles fixo un encargo moi claro para buscar unha fórmula de financiación público-privada para facer este hospital. Por tanto, si convocaron a comisión de investigación para buscar a verdade, non entendo por que non valoran esas comparecencias que houbo que demostraron que realmente non había nada do que eles dicían, non? O que está claro é que Ana Pontón e o Bloque Nacionalista Galego seguen sen responder a unha pregunta que levamos facendo dende o inicio da comisión, non? Que é que si son capaces eles de cumprir cos criterios de calidade democrática que impoñen os demais. E onte, pois, nas comparecencias que houbo nesa comisión, comprobouse que non, que eles, ao final, ese holding nacionalista e apoiado polo Partido Socialista en diferentes administracións gobernadas por ambos os dous gobernos, pois tamén contratan baixo esa fórmula de contratos menores que onte se dixo claramente alí por membros do Bloque Nacionalista Galego que eran legais. E parece que o volumen de contratos menores cando se refire a uns pois está ben e cando se refire a outros pois non está tan ben, non? Ben, eu creo que onte en só 5 minutos de intervención do noso portavoz na comisión volveuselles en contra ao Bloque Nacionalista Galego a propia comisión e eu creo que non contaban con ese efecto boomerang. Ben, nos agardamos que ao inicio desta comisión o Bloque Nacionalista Galego pediu celeridade na tramitación da mesma e así se cumpriu. O noso grupo, pois, en ningún caso puxo ningún impedimento en que a comisión cumprise cos trámites parlamentarios, ca axilidade parlamentaria que exixía o promotor da comisión, e agora chegou ao seu fin e, por tanto, seguirá o trámite que é o de elaboración de dictame e conclusións. Non, hai que seguir o regulamento e o regulamento ten os seus plazos e cumprindo os plazos regulamentarios nós non imos a atrasar nin a retrasar ningún prazo como parece que pretende agora o Bloque Nacionalista Galego, non? Antes tiña tanta presa por convocar esta comisión e agora parece que o que quere é retrasala e adiala no tempo porque non lle gustan as conclusións as que se chegaron cos comparecentes, moitos deles propostos tamén polo BNG, non? Por tanto, nós imos cumprir os prazos regulamentarios e haberá conclusións e ditame cumprindo ese prazo regulamentario. Mire, ese teatrillo de Greenpeace esta mañán diante da Xunta é absolutamente vergoñento, ao igual que o é o ataque á Catedral de Santiago, cando din defender o patrimonio por unha banda e por outra fan ataques ao patrimonio cultural, un patrimonio cultural tan importante como é a nosa Catedral,
Santiago un dos 3 centros de peregrinación do mundo, e con ese ataque ao patrimonio pois perden a pouca credibilidade que podían ter estes colectivos que se din defensores do patrimonio, ou mesmo do mobiliario público que vemos todos os días pois pintadas nas paredes, na pedra, nos pasos de peóns, nas farolas públicas, nos contenedores. En definitiva, todo iso ten un custe importantísimo. Mesmo estes días, o Concello de Pontevedra veu de aprobar unha ordenanza incluso para multar que se peguen pegatinas nas sinais, porque ten un custe importante todo ese dano ao mobiliario público. Por tanto, eu non podo concordar con esta forma de facer, de protestar. E, ademais, por que protestan? Protestan por un proxecto industrial que está pendente de ter os informes preceptivos, informes que fan os técnicos e non os políticos, informes que se fan conforme a legislación medioambiental, conforme a legislación que protexe calquer tipo de cuestión que eles están poñendo enriba da mesa, tanto patrimonio natural como patrimonio cultural. E se eses informes son positivos, pois, lóxicamente, non entendemos cal é a protesta, porque estamos falando de que están en xogo miles de postos de traballo para Galicia. E, mire, o Goberno galego en ningún caso dará pa diante a un proxecto que poda ter algún informe negativo medioambientalmente falando ou patrimonialmente. Dende logo, estas accións vergoñentas que poñen enriba da mesa simplemente ataques, insisto, ao patrimonio, ao mobiliario público, nada aportan ao futuro de Galicia, nada aportan á protección do medio ambiente e nada aportan a eso que din defender e protexer, pero cando poden o atacan e o vulneran, insisto, como é colgarse da fachada da catedral ou como é todas as pintadas que vemos no mobiliario público, como pancartas que hai pintadas por todo o percorrido do Camiño de Santiago, ese que din defender eles desta industria. Ben, eu, sinceramente, creo que nos esperamos que a oposición reconduzca a súa frustración de perder as eleccións do 18 de febreiro cara a propostas en positivo, cara a propostas que construan unha Galicia mellor e deixen de volcar toda esa rabia da perda das eleccións e da frustración de non gañalas en todas estas cuestións que, insisto, nada favorecen ao futuro de Galicia. Bueno, moitas gracias.